O Pleno Provincial aprobou cos votos a favor de PSOE e BNG a moción que xixe a Xunta de Galicia que concerte prazas nos centros públicos de maiores que construe a Deputación nos Concellos investindo en solitario 15 millóns de euros. Cos votos a favor de PSOE e BNG e co voto en contra do PP, o Pleno aprobou a moción que xixe a Feijó e Rajoy que cumpra coas peticións de investimentos que lles fixeron os lucenses durante a elaboración dos orzamentos participativos. A Deputación mantén o Plan de Obras e Servizos 2015 na provincia e o colectivo colectivo de migrantes retornados da Mariña acudiu á sesión plenaria na que se aprobou unha moción instando ao Goberno Central a resolver o problema das súas pensións. O Pleno ratificou o acordo maioritario que supón a mellora das condicións de traballo do persoal do Parque Móvil. Pola súa banda, os populares presentaron unha enmenda a proposta do equipo de goberno solicitando que a xunta incrementase as prazas sostidas con fondos públicos naqueles lugares onde son necesarios. O goberno bipartito rexeitou a proposta. A popular Elena Cándia, asegurou que a proposta do goberno bipartito da Deputación de Lugo non resolve as necesidades de atención dos maiores da provincia.